As Conversas da Lobeira. Moi boas, benvidas, benvidos e benvides, como digo sempre, a unha nova entrega das Conversas da Lobeira. E hoxe temos con nós o grandísimo pintor naronés, afincado en Neda e moi ligado a San Sadurniño por cousas da vida, Leandro Lamas. Benvido a Lobeira Today, Leandro. Moi boas, encantado. Bueno, antes de nada, vou dar uns agradecementos. Teño que achegar isto porque a Gallada de Rebolada, a Jaimet Cero Me, a Profe Severus e a José Zic polo seu seguimento aquí no Twitch, e tamén a Cambiant pola súa suscripción. Xa somos 325, somos 325 persoas da comunidade lobeirista e temos 7 suscriptores, que son os que dan carto. Os suscriptores dan un carto, aquí. Moi ben. Aí está a cousa. Estamos a unhas 10 transmisións, porque eu prometín que este luns pasado, hoxe é mércores, o pasado luns, antonte, eu iba a facer, inxeno de min, dixen, vou facer un directo para suscritores, só para esas 7 persoas, non? Dixen, vou facer un directo para suscritores, resulta que non podo, porque non transmitín 90 días diferentes, aínda. Entón, estamos a uns 10-12 días, aínda, 10-12 días de transmisión, para poder facer esas cousas tan elitistas, tan de grande streamer. Entón, iso. Dito isto, Leandro Lamas, a pregunta de preguntas é sempre a mesma, para comezar as conversas da Lobeira. Saben os chícharos? Pois, mira, os chícharos, así con xamón, se son frescos... Sí. Ceboliña. Os chícharos de bote, estes que veñen así de... Eso, non ten nada que ver cos chícharos... natural. Debo dicir, como amante dos chícharos, debo dicir que hai calidades. Claro, claro. Sí, sí, hai calidades. Sí, hai primeira división que son frescos e despois eses de bote podían deixar de existir tranquilamente. Os de bote hai nos vos, ollo. O que pasa que van moi caros. Son vos, pois son moi caros. E que a mí saben máis o líquido ese no que veñen. Sí, o conservador, sí. Pero eres da élite que papa os, como se chama, os chícharos recén debullados, ou non chegas a tanto? Tanto non, pero cando sai, sí, cando chegan aquí as nosas mans ou as nosas bocas, devorámolos ben, Jo, que sí, guai. Sí. Eu sempre me lembro nestas cousas da ledicia que levei cando atopei chícharos nun mercado local en Holanda, no sur dos Países Baixos, en Limburgo, nun mercado que había ali, atopei chícharos na súa vaina. Dixen, oh, cuidado. Marquei-me unha ensaladilla, sabes? Ver unha ensalada rusa aí, pero de campeonato. Vamos. Sí. Entón, a seguinte pregunta que adoito facer aquí, así, para romper un pouco o xeo, ainda que xa houve preconversa hoxe, estuvemos un cachiño falando. Entón, praia ou montaña? Que che tira máis? Montaña. Montaña. A praia, é raro que... podo ir dar unha volta moi de vez en cando, pero de ir á praia, listo coa toalla, iso... Na. Fai moito tempo que non o fago, Non, eu si o fago... Eu si o fago, sempre digo o mesmo, pero xa sei que me repito, Pero sempre somos de ir sobre as 6:30, 7 da tarde, cando xa empeza a xente a retirarse da praia, imos, baño rápido, o xustiño para que seque un pouco o bañador, sabes? Enroscamos a toalla e para casa. Non hai baño de sol. A min préstame moito o río, inda que non me baño nel, pero ir a sitios como, por exemplo, Moeche, a área recreativa de Moeche, ali que tens... O mesmo ali no Muño do Pepe, é moi bonito, A presiña que hai ali no Muño do Pepe está moi chula. Sí. Eu vou moito coa miña Pepe e a miña Lina, coas miñas cadelas ali. Bañámonos os tres. Sí, ese sitio que máis da praia, non digo que estexe mal, Que... Se vas e adormeces tamén presta, cando despertas dices, que ben me fixo, pero o que é disfrutar da praia tampouco... No, aparte adormecer na praia pode ser peligroso, depende de como tiñas a postura nas más e todo o tema. Sí. E agora a última, aldea, vila
ou cidade. Sabendo que aldea é aldea, como pode ser a Lobeira, vale? Unha vila é, pois, Neda, podería ser unha vila, e unha cidade, pois, poderíamos catalogar de Ferrol para arriba, pero vamos, un pouquiño máis grande que Ferrol. Pois mira, eu quedome entre aldea e vila. Cidade non, pero a aldea gústame moito, pero tamén lugar, me gusta ter, sabes, uns mínimos de, non sei, pois que haxa, que podes ir ao teatro, sen moverte moito, que podes, que haxa algo de actividade. Nas aldeas hai algúns sitios nos que sí que se dá iso, pero moitas están un pouco abandonadas, así. Sí, están se vaciando cada vez máis. Claro, pero digo entón, entón algo que seña entre aldea e vila sería algo con veciños, por exemplo, ¿no? Sí, exacto, sí, sí. Con seres vivos. Bueno, entón, dito isto, como foi ese momento no que diste, porque foi tardío, entendo, ti algún debuxiño xa facías de neno, e dicir, xa te tiraba pintar ou debuxar ou algo, ¿no? Sí. Sí, eu desde moi pequeno sempre me gustou debuxar. Eu fun aquí a Narón, a Ponte de Xubia, unha escola pública que había aquí, bueno, que hai aínda. E aí tiña un profesor que a él tamén lle gustaba moito o debuxo. Como vía que a min se me daba máis ou menos ben, e a él tamén lle gustaba, cada vez que había un concurso, animábame a participar, e, bueno, víase que empurraba de min. E iso axudoume moi, ou sea, axudoume. Recordo, teño un bon recordo disso. Despois, xa de adolescente parei un pouco así, non desto que tampouco sí, tes moi claro. As hormonas. Sí. Pero despois fun a aulas de Xaquín Marín e aí foi outra vez. Sí, a cando dixen, hostia, admiro tanto a Xaquín Marín, prestoume tanto ir ás súas aulas, que xa non era o que aprendía, que tamén aprendía, senón o coñecelo a él, para min foi fundamental, eu sempre o digo. Cale a serie, porque ten series, non, Xaquín Marín? Cale a serie de Xaquín Marín preferida? A túa serie de Xaquín Marín preferida? Pois non sei, que ten hai cousas tamén de cando era de hai anos, así, de pintura tamén, que son moi interesantes, a parte das viñetas de Gaspariño. Eu falo das viñetas que eu que coñezo. Penso que vin poucos cuadros de Xaquín Marín. Tería que visitar, porque ainda non visitei o Museo do Humor. Pois paga a pena, sí. Sí, a mí pareceme que é unha persoa que tiña que estar aínda máis recoñecida, porque, vamos, pareceme un artista como a copa dun pino, e un traballador incansable. Eu admiro moito, a verdade. A min chamaronme moito sempre a atención os pés. Sí, os pés é moi, moi simbólico. Pisando xente e tal. Sí, fíxome sí, moita graza sempre. Sí, eso é un filón. Entón, como é nese momento, no? Despois dese ataque hormonal que ti veche, onde xache un poquinho máis o debuxo, arrancas as túas clases con Xaquín, e como te descobres? Como diste, sabes, entre todos os estilos pictóricos que pode haber, vale, aí digamos que comecé a tomar un pouco máis en serio, pero non a pensalo moi profesional, non pensalo como adicarme profesionalmente a iso. Aí foi cando empecé en FP, estudiei delineación, porque parecíame que delineación... Ti ias para delineante. Sí, exacto, que daquela parece que o que se lle daba ben así de dibuixar, para delineante era bon, porque como se dibuixaba con grafos e tal, que aquilo era prehistórico total. De feito, eu cando rematei, nos estábamos cos grafos e xa todo o día andaba co AutoCAD, o sea, estábamos saindo con moi pouca formación, vamos, moi pouco actualizados. Nos estábamos... Que pasa coa educación que sempre vai como un pasiño ou dous pasiños por trás de todo isto? Sí, non sei, sobre todo nos asuntos tecnolóxicos, a mellor noutros non tanto, pero claro, a tecnoloxía vai a unha velocidade e ali había algún profesor que non sei que anos tiña daquela, pero era un delineante que a mellor foi o que fixo o que sei, os planos dos castros ou algo así, non sei, pero era, estábamos co grafo xa todo o dios
facendo iso, traballando co AutoCAD, que era o que viña, e foi rematar aí, sair e facer un curso de AutoCAD poñerse sí, un pouco. Para reciclar, para reciclar. Sí, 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 sí. O sea, foi sair de unha... E descubro que aí paralelamente fixen a primeira exposición, que se foi no 97. Sí. Bueno, que xa rematar a delineación, empezar a traballar de delineante nun sitio que a verdade era un desastre, nin aseguraba, nin hostias. Entón, sigue aberto ese sitio. ¿Eh? Sigue aberto pues ese sitio. Pois non sei, non sei. Non se pode mencionar, non se pode, non podemos facer publicidade negativa. No, mellor non. Como as condicións eran tan precarias, ao mellor si fora unha cousa que dixera, ah, pois mira que ben estou neste choio e tal, pero para estar na cara atrapallada, dixen, pois para estar nesta atrapallada vou probar no de pintar e tal. E fixe unha primeira exposición no 97 no Café da Vaca, e foi ben, despois fixen outra en Sargadelos, e a partir dai fun enganchando unha con outra, ademais eu levábaos a todos cantos sitios había, cafeterías, galerías, dábame igual, todo terreo, vamos. E así é, cando me dei conta xa levaba uns cantos. Uns cantos a niños, non? Levas uns cantos a niños. Ya. Sí, sí, levo, sí, sí. Da vertixe. Que xe iba a decir eu? Chegache a facer... Sí, a verdade é que sí. Chegache a facer a comparación... Dime. Nada, que dicíache que soy unha joven promesa. Sí. Chegache a facer a historia esta que se fai moito, ¿no? Cando un comeza algo e despois leva uns anos facendo, neste caso, moitos anos facendo, ¿no? Chegache a facer a comparativa de entre primeira obra, 24ª obra ou 34ª obra, cousas así. Sí, analizándote claro. A ti mesmo cando empezache. Sí, de feito, a veces, pues, como a verdade fixe, non sei se de calidade ou non, pero cantidade sí que levo feito moito. Entón, de vez en cando, alguén dime, pues, teño un cadro que comprara, que sei, no 99 e tal, mándame unha foto, digo, hostia, xa non me lembraba dese cadro, mellor, ou sí que se ve, non é que sexa un cambio drástico de decir, porque eu tampouco son así, eu vou cambiando, pero tampouco son de agora fago isto, agora doi un cambio, tiro, rompo con todo. Iso vai, creo, unhas personalidades, non? Pero sí que desde aquela até hoxe sí que se vai variando moito, claro. Pero entón, suspendiche a crítica, a túa propia crítica da xove promesa que comezaba ou aprobou? Bah, está niso, estamos niso aí. Sí, sí. Digo, contoume un paxariño, vale, un paxariño que coñezo, que é sobriño teu, contoume que gustabas moito de pintar mentres falabas coa túa nai. E a min isto, véndote despois en algunha presentación que te vin, pues, dun libro de Antón Cortizas, de o libro de Baia e todo isto, que estás ali pintando en directo e tal, venme sempre a cabeza cando vexo esa imaxe de Leandro pintando acuarela, ali, vale, todo tranquilo, pintando acuarela, atendendo a presentación, logo volve a pintar, tal, venme sempre, non sei por qué, a canción de Caxade, a de Señor Xorda, que foi a que lle puxen a historia de Instagram para anunciar. Sí, sí, non sí, sei sí. Por qué me ven esa canción de acordeón super sí, bonita, moi sí, tal. De Caxade son moi fan, así que alegrome de que coincidira iso. Sí, sí, venme pues... esa canción, non sei por qué. Uh-huh. Sí, pues, como é iso que... de pintar mentras falas co túa nai? Como se dá iso? Pois, a ver, iso dáse basicamente porque eu vou, miña mãe ten 86 anos, entón, vámonos turnando para que esteja acompañada, pois, uns veces vai, están miñas irmás, outras veces meus irmãos, eu cando vou aproveito e poño-me ali a pintar, claro, e a parolar. bueno, nada, ela está ali, vendo a tele tamén, mas mantendo a conversa ao mesmo tempo. Oye, e que é iso de que cambias a postura cando pintas con diferentes técnicas? É dicir,
cando pintas o óleo, pintas nunha postura, cando pintas... Como é iso? Porque, ao final, pintar é pintar, non? Sí, pero o óleo píntase máis ben en moi vertical. Eu, polo menos, fago así sobre un cabalete, porque a pintura non escorrega, a non ser que a botes claro, moi diluída. Sí. Claro. Entón, a postura, digamos, que é máis así, máis correta, ou mellor. E na acuarela, aínda que a mesa está un pouquiño, o ángulo está así un pouco, bueno, non está horizontal todo, senón un pouco levantado, e sí que xa estás noutra postura. Entón, bueno, parece unha chorrada, pero xa cambia, non? É cousa que se agradece tamén, porque como se botan tantas horas, é como si, non sei, como si tocas, me imagino eu, a guitarra todo o día e a veces o piano, bueno, pues, polo menos ou un ukelele, que non. Que che ia dicir eu? Entón, como faz? Vas alternando de dicir, vas alternando por etapas ou un día pintas óleo, outro día acuarela, como é? Mira, a maioría dos cadros, o 95%, son obras personalizadas. E a min contan, eu ilustro que me contan. Pois imagínate, dísme ti, pois mira, quero lle comprar ao meu cuñao, quero lle encargar un cadro para o meu cuñao, que lle gusta moito bailar a muiñeira na punta do pé na praia da Frouxeira. E con eses datos, eu con, normalmente ao cliente digo, que prefires óleo ou acuarela? E algúns teñen o claro, outros non tanto. Entón vai en base a iso, non sabes? Pois, pois eu que prefiro unha acuarela deste tamaño tal, e vou facendo a demanda. Digo, cal foi a petición máis escueta que che fixeron? De decir, chámase David. Vai quedando. Tan escueta, non? Máis ben eu sempre digo que me den bastantes datos, porque despois a recortar sempre hai tempo, non sabes? Houve alguna que sí que a mellor, pois, por exemplo, era unha rapaza, o sea, a súa nai regalaba yo a súa filla, que acababa de estudar Belas Artes, e o seu pintor famoso, favorito era Van Gogh. Entón, collín e fixena, e dixo, con iso fai ti o que queiras. E fixena a ela como deitada na habitación de Van Gogh, escoitando música, non me lembro que era, unha música que tamén lle gustaba a ela, integreina, sino como na habitación de Van Gogh. Só me deu esos dos datos. Molou-me moito cando falache hai cousa de 9 meses, unha cousa así con Cecilia do vagón 91, que lle dicías que a xente que che encargaba pinturas sería xente coa que tomarías un viño, sen problema. Sí, sí. Sí, porque é raro, non, eso a mí me parece unha sorte, a verdade, porque sempre me encargan cousas que son do meu agrado, non sabes? Ou, bueno, moitas veces, pois iso, son obras para familiares e tal, pero tamén se dá moitas veces o caso de, pois, unha portada dun disco, ou ilustrar un libro, ou cartaz dun festival, pois sería un festival ao que iría, non sabes? Eso sí que se botan desa sorte. É raro que me pidan algo que non... Unha vez pedironme unha de Coruña, díxome, mira, te quería ter unha consulta. Tú, toreros, non pintas, torero. ¿Verdad? Sí. Dixeche xa a Pepina tamén, sí. Sí. Oes, encantoume, tío, coido que foi nunha feira da plantación, pero hai anos xa, que forades caracterizados como se forades un equipo de televisión, así un pouco pancarra. Sí, sí. Sansa TV. Que había xente que tragaba miñoca, que miraba a cámara e todo. Sí. Sí, porque eu estou aí nunha asociación de teatro aquí en Narón, que se chamaba Turuxo e Melpómene. Bueno, facemos obras de teatro, tamén temos un grupo aí de unha, o que chamamos corral poliafónica, que na que cantamos, e tamén de vez en cando pois nos chaman así para cousas puntuais, como nese caso que era facer algo de animación, aí deronnos moita liberdade, e pensamos en facer iso, e de feito gravábamolo, pero despois non fomos capaces de, quedou moi mal gravado, porque non tiñamos nin idea.
non demos a pero cabo. Non é aproveitable, non é aproveitable. Non podemos facer aí unha edición. Pasello a César Galdo, que seguro que coñeces. Si non, si non puido César, claro. Si non puido César, sí, decía, non puido. Pues, claro, a parte eran decir, claro, que non sei ata que punto se pode mostrar así a xente e tal, bueno, entón deixámolo quedar. Pero a mí molárame moito. Que iso de que lle comentache a Cedina tamén no vagón 91 o de Carracha na Cacha. Explícate. Carracha na Cacha é como un colectivo dentro de do Aturuxo Melpómene, da asociación esta, na que aí escribín eu varios textos e dirixinos, levamos 4. Agora estamos preparando un que foron comendo pimentos de padrón con Tarantino, unha versión puncarra de Heidi e outra de Cipriano de Bequelar. E agora estamos preparando unha especie de musical que se chama Zorzuela, de Zorza. Que bon. Bueno, son así unhas historias moi un pouco puncarras, a verdade. A xente que ve esas obras, cando se sabe que escribín eu o texto e ve os cadros, casi sempre lles choca un pouco, porque este lado tan bestia. Sí. Digo, a de Zorzuela, bueno, que música jazz. Sí, sí. Música que argallamos nós tamén, estamos aí. Manda truco. Pero con isto do COVID, unha cousa ou outra, tivemos que parar non sei cantas veces, pero bueno, non tampouco temos presa, entón vamos ao noso ritmo. Digo, o que che dicía antes, no, que unha das cousas que me molan de vivir en Sansa e de que non sei por qué, pero esteas tan ligado ao Concello de Sansa, non? É que sempre hai, pois, unha presentación dun libro de contos ou de, como se chama, do que dixen antes que non me sale agora, ou de a lingua e todo isto, como se chama, Antón Cortizas e toda esta xente, non? Pois cando lles ilustras o libro, pois que ali vai Leandro e levan a Leandro e agora vais a sortear unha guarela de Leandro e tal. E non sei en canto sorteo xa participei, nunca me tocou, no, pero sempre me encanta. Hai veces que estou máis pendente do debuxo de Leandro que da presentación en cuestión do que se estea presentando, sabes? Estou ali mirando así, de soslayo ali, a ver como faz. A Sansa estou relacionado porque meu pai e miña mai eran de Ferreira. Claro. E miña tía seguro que a coñetes porque Isabel, a que foi carteira de San Sadurniño. Non tanto, porque eu son venidero, bueno, en San Sadurniño. Eu son de Neda, bueno, tamén. Pues, eu son de Belvís. Claro. Sí, pero igual cando fuches para Sansa, xa a miña tía non era, xa estaría... No, eu xa coñecín a Susana, que é a que está agora. Claro. Meu avó era o Zoqueiro Ferreira. Iso dos sorteos, o de facer as acuarelas, pois a verdade é un pouco porque cando hai unha presentación dun libro, eu que non sei que falar, sabes? Non se me ocurre moito que decir, e dame un pouco de reparo. Unha conversa así non é problema. Pero poñerme a falar é que é unha cousa que despacharía en 2 minutos. Entón tampouco... Entón busquei esa alternativa. É dicir, bueno, pois eu pinto... por facer un pouco de show. Dis a min deixade aquí nesta esquiniña e sí, eu vou facer unhas miñas cousas. Claro. De feito, o último que foi de Ángeles Goás en Santiago, tamén argallamos así, non de facer así. E cando lle preguntei canto tempo vas falar para saber así o que pinto e tal, díxome, pois, non sei, 8 minutos, 10. Díxome, mima, pues vamos jodidos porque non me vai dar tempo a pintar nada. Pero despois, como ela é contadora, pues argallou aí tamén, improvisou e así fixo que chegara a media hora que me dera tempo. Que senón, claro. Pois, falamos de... Sí, dime. No, iba a decir que, por exemplo, xente como Antón Cortizas, que fai unha presentación dun libro e ten labia e dá gusto escoitalo, sí. Pues xa enche el ali, te estás ali detrás, non hai problema. Digo que falamos de Carracha na Cacha,
pero non falamos das dobraxes de das dobraxes que faz co Mad Lib este que sí. Ese teño un pouco abandonado. Porque peneirei non moito xa, daquela que eu descubrín, empecé a fedellar aí e dábame moito xogo. Despois chegou un momento que xa hai como un banco de vídeos e tal, que xa estaba todo tan peneirado que xa, aquí xa non hai moito máis que exprimir. Teño que volver un día a ver como está aquí, los encheron máis. Non te encheron o camión aínda. Non, claro, non sei como está. Non sei como está a cousa. Pero sí, a verdade é que tiña a súa gracia. De feito, unha vez chamáronme dun instituto e dixo, mira, chamo todo o instituto, non sei que tal. Eu dixo, va, pues será o que sei para facer un obradoiro de dibuxo, non sei que tal. Era para ver se podías, estamos aquí cunhas xornadas, non sei que, para ver se podías darnos un curso de dobraxe para os rapaces, tal. Pero de dobraxe de que? Non, polos vídeos estes que faz. Ah, non, pero se son a carallada que non sei, o sea, non ten nada, pero tampouco sei dar un curso disso, porque son burradas que se te ocurren, pero non teño nin idea como podes explicar técnicamente como é, pero tampouco é que para, o sea, a verdade é que sí que é certo que como son tan curtiños, sí que dá para, bueno, para darlle unha volta así xogando sobre todo cos contrastes, sí, non? Do que está pasando e do que estás dicindo, aí está moito a gracia, non? E bueno, ten a súa... Están ben, son argalladas chulas, son argalladas chulas. Sí. Cantos, paráchete a contar algunha vez cantos libros, cantas publicacións teñen ilustracións de túas? Non, non. A ver, se me poño a pensalo, igual sí que eu sei decir, pero non... Non levo a conta, para iso son un pouco desastre, a verdade, eh? Non sei. Sei que agora acaba de sair un que fixemos aí de Bellón Maceiras, que, bueno, está escrito por P. Pablo Patiño, a música de Bellón Maceiras, está narrado por Gloria de Mamá Cabra, ilustrino. Vai sair, xa sair. Como? Pero, como é o proceso desa ilustración? É dicir, esta xente, porque ti dís que fas encargos privados, eu digo, che, contoche do meu cuñado, da miña muller, que enseña, tal, mandoche mesmo fotos de alguna cousa que teñan característica, no, que quero que saia no cadro, e falo. Pero as ilustracións, cando son xa ilustracións de tipo dun libro ou de tal, acótanche moito, danche liberdade, como é o proceso, no? Dende que te encargan ata que entregas. Hai un pouco de todo, eh? Hai xente que pois delega en min non o ve ata que o remato. Eu sempre prefiro ter un mínimo así de contacto con quen o escribiu, polo menos, non sabes, pois para ver pois se é unha personaxe como a imaxina, porque a mellor non dá moitos datos físicos desa persoa, tens que inventala. Máis ou menos, por exemplo, este que che comentaba de Ángeles Goasi, que íbame comentando a ela algunhas cousiñas que a mellor eu nunca máis imaginaría, pero tamén é un libro que fala un pouco como do seu pai, entón son detalliños que lle gustaba que aparecesen por aí, non sabes? Ajá. E que vas incorporando e que vai enriquecendo, claro, o que vas facendo. Entón, ti danxe esas guías ou esas pautas, non? E ti faz as ilustracións, pero refírome, non as faz no tamaño do libro, obviamente. Dicir, se o libro é unha cinco, sí, non as faz en A5, ou si? Sí, fagoas no tamaño do libro. Sí? Sí, fagoas a escala do libro, máis ou menos. Ostris, macho. E despois como facedes? Digital? O sea, digitalizas? Ou... Sí, ou se pode sacar unha foto, escanear ou sacar... Ainda hai que indique mellor unha boa foto que escanear. Pero claro, sí, porque non queima tanto a cor, non? Sí. Porque a luz dos canes sempre... Sí, é como un pouco agresiva. Sí. Para certas cousas é como que... Como se che saca unha foto con flashes e che ven os puntos negros e todo, non é? Entón, oye, agora foto... mesmo...
Sí, sigue, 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 por favor. Sí. No, a foto é como máis agradecida. Sí. O que Claro. pasa é que ten que ser unha boa foto, o cal non é moi fácil, eh? Non é Claro, no, no, fácil. sempre hai sombras, tela que iluminar Sí, bastante ben sí, sen sí. brillos. Sobre todo no caso das acuarelas é moi complicado. Sí. O tema é, digo, o teu estudo está na Mourela. E a túa casa está na Mourela. Sí. E resulta que hai tempo escoitei na radio nun programa, vale, que George A. Romero, para que non o saiba, George A. Romero é o creador do xénero de mortos viventes, de cinema de zombies e cousas destas, pois é o creador diso, non? Ao parecer por unhas historias que lle contaban as súas tías avoas. Pero os avós de Jorge Andrés, de Jorge Andrés Romero, eran de aí da Mourela. Como lle chaman á casa de Jorge? Pois esa casa está entre a casa na que vivo e o Obradoiro. E chámanlle a Casa do Jalo. E Casa do aí, Jalo. en teoría, sí, aí en teoría foi, bueno, en teoría non foi onde vivían os seus avós. Según se conta, el estaba influenciado por, bueno, historias que lles contaban os avós e tal, que se Sí, canto a súa, compán. ao parecer as súas tías avoas contábanlle moitos contos de medo da Sí, Santa Compaña e cousas sí, destas, sí, que sí. despois resulta que a familia veu con pasta dalá e ao parecer, polo que escoitei eu neste programa, montaron a Casa Romero de Ferrol, que está na esquina entre o Jofre e Correos, é aquela esquina que hai onde estaba os telares, pois a de enfrente, e era un Sí. mercado, era como unha tenda grandísima, que era Sí, Casa sí. Romero, que era Pues un non sabía. Sei que por aquí hai o apelido de Romero, sí que hai unha panadería, viudas de Romero e tal, tamén da zona da Mourela do Medio, que debía moi chamarse bo. do Medio, né? En honor a George A. Romero. Ten zona. Estás nunha zona boa, eh? Eu nesa zona non sei se adelgazaría moito, eh? Co É unha pan zona todo este que hai por aí. de moita panadería e moito forno, así que de leña aínda hai uns cantos. E que algún ni siquiera ten o letreiro por fora, non sabes? Ainda Sí, de se feito, é como o que tes baixando dende onde tes Obradoiro, se si baixas pola Xeral, cara onde sí. era o Ferreiro, o primeiro que hai a Sí. man esquerda, que aínda encima, aínda por riba, cocían polas tardes, creo, non? Non cocían á hora de todos os panadeiros, O sino de que... Vinuca, dis. Sí. Ese é unha pasada, sí. Ese pan é unha maravilla, verdade. Uf, eu Pan o ese, bolo mira, cacho. ese pan, o pan de Vinuca, e o pan dunha panadería que había xusto no camiño que entraba para a Fervenza, ali no Roxal, que había unha Ah, panadería a man esquerda, xusto antes sí. do Sí, Pazo, sí, que cocía sí. coido que, cando eu era neno, cocía os xoves nada máis, ou os mércores, unha cousa así, cocía 2 días na semana. Aquel pan, recordo eu, ir bañarnos o Pazo, a cala que había ali abaixo onde o Pazo de Isabel II, e de paso que viñamos, collíamos o pan ali, eu collía 2 barras do país, unha xa non chegaba. Unha, viñamos para Santa María camiñando, Sí, unha sí, sí. bici, e unha barra xa non chegaba. E a outra Sí, barra, sí, sí. ao chegar, facía un bocadillo de xamón cortado en Miro. Non sei se lembras unha tenda que había en Santa María que se chamaba Miro, que Ah, no, no. era bar no fondo e tenda adiante. Pois esta Miro tiña unha cortadora de xamón pendular. Movíase a peza sola. Anda. Sí, El sí, sí, fixaba ali cuns tornillos a peza de xamón e a peza de xamón andaba e a coitela xiraba. El daba un veo, sabes? Daba un veo ali Sí. e vía esa peza así, xun, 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 Sí. xun. Sabía aquel xamón, non sei se era pola máquina, se era o xamón a calidade, non Xa. sei, Sí. pero Aquí sí. hai varias, hai outra que é o forno de Tito que está aquí xusto ao principio aí na Mourela de baixo, pero ao principio. Ese non ten ni letreiro ni nada. Me Pero da se igual. vas un venres por ali as 9 ou así da noite, e entras ali o cheiro que hai, Dios, é que eu é non sei se flipante. podería vivir na Mourela, eh? Non sei se podería Sí, vivir na sí. Mourela. Sí. É unha pasada. Aparte disso, de vez en cando cheira. E despois cada panadería tamén ten a súa especialidade. Unhos, pois máis en repostería, o mellor, a bola de ovos, outros Sí, as as empadas. cotulidas.
Exacto, as cutulidas sí, sí. abaixo que facían a proia, que eso era, sí, sí. vamos, pecata sí, minuta. Pero o do forno de Cito, os venres, recomendo, xo. Non vai no, no, con... non quero ir, non quero ir. Non vai con alguén celíaco, porque ao entrar a versa porta está a fariña en suspensión así, que non sei como os aguantan ali, entre o calor que fai e a fariña sí, sí. que está así voando. Sí, sí. Pois, tamén lle pegas a bici, teño entendido. Si, sí, a bici como afición, así, gústame moito, verdade. Claro, claro, sí, sí. claro. Sí, no, a ver, sí, no. Algo hai que facer de deporte, non? E a bici sempre sí. me gustou. Sí, sí, xa desde, tamén desde pequeno, sempre andei moito nela. É certo que durante un tempo, sobre todo cando saquei o carné de conducir, deixeina, porque ata daquela era o meu medio de transporte. Eu ao mellor iba a Ferrol de Carallada, iba na bici, e viña ás 3 da mañá na bici. Pero non o facía como deporte. Era, deixaba por ali amarrada e despois volvía a nela. Eso está me soando moi Países Baixos 100%, eh? Sí, pero desde Ferrol a Ferrería sin deixe había unha tirada. E ademais, levaba, se chovía, por exemplo, levaba unhas bolsas destas normais, envolvía os pés nas bolsas, era todo moi rudimentario. Sí, sí. Cal foi a... Sí, a verdade é que me gusta moito andar na bici. Digo... non sei, é un non tanto tamén como deporte, senón, pois, sei que sei, imagínate, pois, vamos a Cedeira, comes ali e voltas, non sei que, fago un pouco máis nese sentido, non sabes, de como diversión e tal. Pero miro ao mesmo tempo aquí, tamén... Miro que nos di aquí o tuiteiro que di, e andaba dereita a bicicleta desas horas, porque adoita descompensar moito desa hora. Sí, pois, mira, lembro unha vez que fora na bici a Ferrol, cando foi o do Ponte das Pies, como se chama? O do Enterprise, sí, o do Discovery. Enterprise. Sí. Ese día, fun de cara, bueno, de carallada, fun a Ferrol dar unha volta e coincidiu que facía un vento que nin Dios, e trouxeronme, un amigo trouxeme coa bici e todo dentro do... A bici no coche, claro. Pero esa noite estaba por Ferrol, menos mal que non vin polas Pías. Eu esa noite cruzara, penso que ás 11, levar un compañeiro a Ferrol polas Pías. Ás 11 sí. crucei para lá. E como hostia. Este compañeiro vivía na zona de Portanova, xa dixen, xa tiro por aquí para arriba e baixo por Leixa, no? Porque eu tiña familia en Leixa, entonces conocía as pistas, tal, baixo por Leixa, e como era así virada e eu era así moi moi corredor no coche, pues fun por ali e tal, e non sei que, e pasei das Pías. E o día seguinte chamame un compañero, oh, é que hai que salir antes, que non hai Ponte das Pías, e eu, como sí. que non hai Ponte das Pías, se eu pasei onte por ali. Sí, e non, sí, sí. non había Ponte das Pías. Xa choveu, non sei en que ano foi iso, non? Sí, igual no 97 ou non. Pois fíxose 25 anos, hai pouco. Hai cousa dun ano, fixéronse 25, unha cousa así. Ou 20 anos, ou algo diso. É que non sei, porque eu estaba co carné sacado e eu saquei no con 19, 20 anos tiña eu. Teño 43, pois aí van. 23, 20, 23 anos debe de hacer. Con que te quedas das técnicas pictóricas que practicas, vale? Cal prefires? Ainda que dis que cambias e tal, non sei que, si agora viñera un marciano e te apuntara cunha pistola no peito e te dixera, tes que elixir ou desintégrote, cal dirías ti? Pois esta pa sempre. Igual co acuarela, agora mesmo co acuarela, porque... Non sei, é como que a acuarela, para chegar á acuarela, foime necesario tamén o proceso de óleo, como aprender máis pa poder pintar a acuarela, que ainda moito queda por aprender, vamos, pero igual sí, Despois a mí parece unha técnica super difícil a acuarela. Sí, de todas maneiras... Tamén hai moitos trucos que sempre se di que se te sae mal unha cousa non hai maneira de corregilo e tal.
E iso dou fe que sí que se pode corregir. A min pasou unha vez un encargo que fixen, era unha familia así e tal, eran todos como, vaya, como algo tipo picnic, non? Era moita tropa que había que facer. Eu liei-me un pouco cos WhatsApps e puxen dous de máis. Entón, cando rematei, saquei unha foto, mandei yo a rapaza e dixo, hostia, está moi ben, eh? Pero sobran dous aquí. E dixo, hostia, que dixo? Desto que mandou unha descripción, de, bah, liei-me, non? E puxen dous de máis. E dixo, pua, pois, se fose óleo, ainda tiña maño, pero coa acuarela non creo. Entón, pero dixen, ah, pero vou investigar por aí a ver se hai maneira de amañalo, se non, o sea, vale, se non vale. Entón investiguei, e agora meto unha cuña publicitaria, e apareceu unha esponxa de Don Limpio que se molle sen auga, dáslle e desaparece por completo. E así foi. Pillei iso. Hostis, entón, xa tes acións de Don Limpio, di a verdad. Sí. Desapareceu por completo. Eu estaba lle dando e dicía, hostia, pero isto parece un milagre que dicían que non saía con nada. Non sei que é unha esponxa. Heresía. Sí, é unha esponxa branca, así, sin máis, que molles en auga e borrouno por completo. Que curioso. E non fastidia o papel? Non, é un papel bastante grosso. Igual se fose máis cativeiro, sí que o desfaría, pero non. Tamén despois, sobre iso pintei algo máis, non sei se o resto da manta ou o que fose, non quedaba blanco, o sea, podía deixarse branco, pero algo pode ser que se notara. Sí, e así, notábase o mellor abrasión un sí, poquinho. Pero nada, pouco, é pouco, vamos, era fácil de disimularlo. E pasoulles, é dicir, sí. Tragaron sí. con el, porque eles tiñan a foto do original. Sí, e que dixen, joder, que encanto, nos non sei que, tal, que pena. Dixen, bueno, pois vamos facer unha cousa, eu vou probar, a ver se sai, total, se non perdido xa está. E empecé a dar, e dixen, hostia, isto é... E dixen, joder, que guai, non sei que. Sí. It's magic. de todos os traballos que tes, algún que lembres aínda a día de hoxe de dicir, pues, por algo en especial... Sabes, un que digas ti, Dios, é que non se me vai da cabeza, sempre me lembro de... Sí, algún hai. Por exemplo, fixe un para Begoña Camaño, cando estaba moi enferma, que yo regalaron as amigas e os amigos, querían facer así como si fose unha festa de despedida dela, non sabes? Unha comellada así, todos os colegas... a súa parella e ese foi como moi bueno, claro, era como estar pintando unha despedida casi que non podía ser, non sabes, foi así, bueno, moi emotivo ese. Pois hai unha cousa que me asaltou a min cando empezo a preparar todo isto e tal, e é que díxose nalgún momento da túa obra, non? E dice, de feito, na Wikipedia, si queres editámoslo, que son editores de Wikipedia, o sea que eso podemoslo cambiar, ¿eh? Podemos poñer pintor de la hostia en lugar de pintor naif. Pero dice que a túa obra é naif. E ti dixéchelle a Cecilia que en o vagón 91 que non che gustaba esa definición de naif, ¿no? Mas considero, vendo a túa obra, que é moi positiva, non? Sempre busca, pois, ese bon rollismo, ¿no? Ese rollo sí, happy... A ver, no, tampouco é que me preocupe, que demasiado a definición, a verdade, pero igual é máis figurativo que fago, non sei, non teño moi claro. É que as cousas que vexo, sobre todo cando posa mellor no Google pintura naif, as cousas que saen moitas veces é como... que as vexo excesivamente fáciles de facer, ou non sei como decilo, non sabes, como bueno, como quen dibuxa bonequiños tipo Playmobil, sin expresión ninguna, sabes, eso un pouco. Pero digo, entón dime. No, que bueno, despois dentro de eso tamén hai moitos. Por exemplo, este pintor que non me lembro como lle chaman, bueno, o que fixo este un tigre que é moi famoso, sí, bueno,
non me lembro Mátame. Como lle chaman. Mátame, se si non te bueno, lembras ti, vou me lembrar eu. Sí, nada, que os nomes tampouco son moi... por exemplo, ese tamén está como catalogado na IFE, sin embargo, as cousas que fai sí que me gustan. Henri Rousseau ou algo así, en francés. Rousseau, buscareino. Sí. O tema é, digo, tendo esas obras así tan, no, tan positivas, tan tal, como faz, porque a min é algo que me asalta, ¿no? Como faz para retirar da cabeza todos os malos rollos do día a día, non? Que podemos ter, pues, a suba da luz, as noticias, malas novas, mala saúde de familiares, etc. Pa quitar todo iso e pintar en positivo. Como chegas a iso? Ou saeche? Saeme porque, como tamén son obras personalizadas, a temática que fago vai un pouco dada polo que me describen. Entón, a maioría da xente nunca me pediron unha cousa así de... A ver se podes facer aí eu dándolle unhas hostias a outro ou cousas así. Non sabes? Sempre son cousas amables. Pois que lle gusta estaría a música. Bien, ¿eh? Que... Sí, sí. Bueno, unha vez encargaronme un que tamén foi curioso. Era unha rapaza que era para o seu compañeiro. E dixome, mira, creo que xa contei o millón, non? Contaxe no, no vagón 91, a dos 600, sí, que dixeste ti. Pintei un momento antes e tal. Sí, ese, tamén, si pintara un momento do atropelo, igual era un pouco máis tráxico. Pero... Sí, era un pouco máis. Sí. Pero entón, como faz para quitar esa... Refírome, porque, por exemplo, pásache, eu teño un primo de meu pai, eu chamolle primo, os primos de meus pais tamén lle chamos primos. Entón, este primo meu, é escultor. E el di sí. Que agora mesmo que vive de obras que lle encargan tamén, ¿no? De obras, sobre todo, que lle encarga a igrexa, pues de virxes, de santos, etc. E que a súa obra, sabes, a obra del, que non ten moi boa venta porque el pinta o que lle sae. E claro, o que lle sae a él, pues ten unha colección de berros, ten outra colección de esvásticas, entendamos esvásticas como as cruces celtas, non a esvástica hitleriana, sí, sino esvásticas tipo trisqueles, cruces, etc. E ten unhas coleccións moi chulas, outra de reloxos de sol, de pedra, vale, todo, el traballa en granito. E el di que a súa obra, pois que non ten moi boa venta, entón que ten que facer para vivir é encargas, non? Entón, pasache o mesmo a ti, ti tes unha obra persoal túa que non ten tan boa venta. É que sabes que pasa? Que a persoal é moi similar aos encargos. Ao mellor, evidentemente, hai cando ves unha obra que ten así detalles que son un pouco curiosos, sí que está claro que é un encargo, pero ao mellor teño feito algúns que non son encargos e que igual non os diferencias dos encargos, porque é así como son ou como pinto, vamos. Claro, entón agora retomo a pregunta. Como faz para quitar os malos rollos da cabeza nesas obras que non son encargas, que che saen de dentro? Como aparcas, tes un moble aí para meter a túa mala vibra e pintar en positivo? Ou... Teño feito algúns así máis oscuros e tal, Que pasa que non teñen moitas mostras, pero sí que tiven como unha época así un pouco máis... Os anos oscuros de Leandro Lama. Eso sí, sería unha sí, boa sí, exposición. Sí, sí. Pasa que non quedan moitos restos deses, pero sí. Pero nada, o outro é que é algo bueno, que intentas que resulta agradable, porque pero tampouco me costa demasiado esforzo. Quero dicir, non... Era o que che decía antes, se eu pintase ahora, imagínate, pois que non teño encargo, se digo, vou preparar unha exposición. O que me sairía non sería moi distinto do que fago, sabes? Non... Porque, polo que te comentaba antes, de que as cousas que me encargan van coincidindo que son cousas que me gustan. Pois mira, moitos que nos de temática aquí, A Eva Patiño que nos di que hostia, que pois eu canto máis fodida estou, máis pinto e con máis sentimento. E pon despois pintora das miserias. Ponnos aquí. A ver que os saque. Sí, pintora que... das miserias. Sí. Bueno, claro, que
hai, isto é infinito. Era o que comentábamos antes, hai xente que é como a mellor máis inquieta de agora vou facer algo abstrato, agora vou facer... Sí. Eu, por exemplo, a min non... Que sea, o abstrato non me atrae de momento, non digo que no seu día que a mellor pues, chega a atraerme, pero é como que eu vou cambiando, pero lentamente, non? Non teño... E o que fago, gústame facelo. Non é de... Se tivera que facer, sería distinto se a mí me encargaran retratos convencionais, sabes, convencionais de... Pois pues, faime un... A foto, un retrato da miña filla que fixo a comunión, que se pareza moito e tal, eso sí que non me prestaría facelo, sabes? Non, non, porque aparte, nin siquiera o iba a facer moi ben. De iso hai centos e miles de persoas que o iban facer mellor que eu. Entón, eu é como que eu levo o meu terreo, e o meu terreo intento, pois, enchelo así, de, bueno, de do que vou aprendendo, enriquecendo. Está moi ben, a min gustame moito. Mira unha cousa, imagínate agora mesmo, vale, que aparece aí o Christopher Lloyd caracterizado de Doc Brown no DeLorean, no seu DeLorean voador. A min gustame pensar que é o DeLorean voador, o que voa, o que se alimenta cunha lata de cervexa e unha cáscara de banana. Entón, aparece por aí, aparca diante do estudio, dache as chaves e diche: Leandro, vai onde queiras, fala con quen queiras e cando queiras. Onde iría, Leandro, nunha máquina do tempo con forma de DeLorean? Mima. E con quen falarías? Sí, sí. Pois non sei, eh? Pois igual sería interesante, por exemplo, Leonardo da Vinci. Sería interesante todo aquela época. Daquela, non sei se serían moi felices daquela, pero sí que creatividade había... A punta pala. Non había olir moi ben, ao mellor. Non, eso sí. A mí faime moita graza, que, porque eu son moi textual, o sea, moi, son moi hiperrealista para esas cousas. A miña imaginación tende a ser realista en todo o que ve, non? Entón, cando vexo películas destas de o medievo e todo isto, cando se papan a boca, aí que disti, ao mellor, sabes? Os cepillos de dentes son moito posteriores... Sí, non había higiene de ningún tipo bucal, eso tiña que ser unha oposición a unha infección, pero moi clara. Seguro, seguro. Pero bueno, é como que sería bastante distinto ao actual, por, bueno, por irse, porque tamén que se pode pensar en Castelao, pero xa non é irse tan atrás, non? Entón, bueno, así é unha maneira de irse máis atrás e ver como estaba. A Castelao xa houve quen o visitou. Digo porque coincidiríades, sí, varios, entón, o mellor, pues, para non ter overbooking tampouco, sabes? Sí, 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 sí. Catro DeLoreans con catro fulanos diferentes ao mesmo sitio, o mellor cantaron claro, un poquinho máis que un solo. Como xurden? Andades agora o Juan Lomastí cun proxecto de... Como é? Como é o nome dos cadernos estes de... Colo Leandro, que eu ás veces tamén... Teño que pensalo. É que, sí, é que eso foi unha argallada de Juanlu, que se lle ocurriu a él. A verdade é que, bueno, pareceu-me moi ben. Él plantexou-mo e dixo, pillamos uns cantos teus, uns cantos meus, probamos a ver que pasa. A verdade é que a min traballar con outra xente tamén me gusta moito, porque... Claro, o meu oficio é moi de estar un só. Entón, cando hai así cousas con parceiros e tal, pois agradecese. E algún viño caerá tamén, non? Sí, bueno, neste caso, se te digo a verdade, fixo el todo. O sea, os debuxos meus xa estaban feitos, el, non sei como lle chaman iso, quitoulle esa cor, fixo que se puderan pintar, maquetou, fixo el todo, vamos, foi... Unha argallada de él. Sí, porque maqueta, el defeito fixolle, entre moitas outras cousas, fixolle logo as Lolas da Cascarilla, a miña Lucía más a Mare Ana. Fixolle iso logo, das Lolas da Cascarilla. Cuando é un artistazo. El non usa pincel, nin dibuixa, digamos, con lápiz, de maneira así máis artesanal, como fago eu,
pero o traballo que fai é unha pasada, é un artistazo. A ferramenta, ao final, casi o de menos. Cando hai algo que contar, e no caso de Juanlu está máis que claro. Bueno, e digo, como é o sorteo ese que tedes entre más? Ah, o sorteo, auto, sí. Autobombo, autobombo. Sí, sí. Pois o sorteo trátase de ir aí ao Instagram meu, etiquetar a tres persoas, seguir a conta de Juanlu máis a miña, e para fin de semana pues, sorteamos bueno, unha obra destas. Eu xa participei, Xa vin. Sí, está participando. Participei, ademais, teño participación doble, que eu puxen a historia tamén. Muy bien. Digo, definíchete como puncarra, cando co de carracha na cacha, ¿no? Así, puncarra e tal. Que música adoitas poñer? Porque dixéchelle en Vagón 91 que poñías música para meterte no tema creativo e tal, pero non dixéche cal. Que música escoitas? Que vinilos pos aí? Pois mira, podo pasarche de Amália Rodríguez a Metallica na mesma mañá, Sí, o meu Spotify flipa. Eu teño o algoritmo de Spotify está reventado comigo. Porque sí, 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 tamén sí. Pasa cousa parecida. Sí. Sí, sí, eu... Bueno, música galega moitísima, pero despois de todo. Aparte, moitos xéneros. Iso, rock duro, de clásicos. A min gustame moito os clásicos como Pink Floyd, os Beatles, de Zeppelin, todo isto. E despois tamén, pois, o que te comentaba, pois, canción de autor, pois Xosé Afonso, Silvio Rodríguez, sí, bueno, un pouco de todo. Que bellenial nos está quedando isto, de Silvio, sí, tal, bueno, por exemplo, de así máis actual, para parecer máis moderno, tamén gustame moito Baiuca, Rodrigo Cuevas, Tan Xugueiras. Sí, sí, están facendo cousa moi chula, As Tanxus sí. O Rodrigo están facendo cousas moi guapas. Sí. Que recomendarías, é dicir, dis música galega, vale, aparte de Rodrigo Cuevas e Tan Xugueiras que xa as dixeche, así dixéchete tamén moi gostoso co Caxade, no, que fai unha música moi moi chuliña e tal, e dixéche tamén a Cecilia de Guadi. Algún máis? Pois Xavier Díaz, bueno, Berro Gueto, inda que xa non existen, pero é un grupazo tamén. Era un grupazo, sí. Sí. Que sabes, non sei, sabe, e ti eras dos que xa escoitabas Mato Congrio, antes de desfacer, sí, sin hacer Berro Gueto. Sí, tiña a cinta de casete esa, que só tiña unha, me parece, non? Sí, só tiña un LP. Sí, pues esa pero non está por ningures. Pois, eu xa, creo que xa non a teño, pero tiña o casete, que os vira na Praza da Amboaxe, en Ferrol, estaban ali actuando, comprei no ali. Dios, sí, pa xente nova, os casetes son estas cousas cadradas que sí, había. Sí. Así, sí, da volta, con esta forma. Sí. Así, con esta forma, más ou menos. Vale, que xiraba unha cinta, xiraba nun cabezal magnético, vale, iba imantada co sonido, e sonaba, vale, non estaba dentro do teléfono a música, estaba nunha sí. Cousa que tal. Di aquí Manel de Bardao, Saraivas. Saraivas gustábache, Leandro. Sí, tamén, sí, sí. O Saraivas, lembro-me tamén do festival que había en San Sadurniño, que organizaban entre eles os Saraivas, Cantareliña, que seguramente... Cantareliña, sí, sí. Hai unha curta, aproveito este é que aquí vai todo fiado, non ves? Aproveito a entrada deste tema de Cantareliña para anunciarvos que a creadora da curta do Chanfaina Lab sobre Cantareliña, María Yáñez, que tamén anda pilotando aí en varias cousas, no Carballo Interplay, en 20, na Praza, etc. Pois ímola ter despois do Nadal, aquí nas conversas tamén. Mm-hmm. Vamos falar con María Yáñez. Imos entrevistar a entrevistadora. Sí, sí, sí. Pois ese festival está moi ben, A verdade que era moi interesante naquela época e tal, e o traballo que daba aquilo. E quedou, tamén é destas cousas que me quedou moi gravada. Igual que de pequeno,
lembro a ese profesor que te comentaba antes de do que lle gustaba debuxar, lembro tamén, non lembro o nome nin nada, pero do profe de galego que nos puxo a cinta, tamén cinta, de Amancio Prada de Rosalía. Oh. Eu flipei con esa cinta. A verdade adiós que foi isto... ríos, adiós fontes, adiós regatos pequenos. Sabes onde fun vereu? Ti sabes onde fun vereu a Amancio Prada? E agora vas flipar. Eu estaba facendo... Ti, mira, eu son militar, por si non o sabías. Eu son militar. Eu estaba facendo o curso de mariñeiro no ano 96 en Cartagena. E resulta que Amancio Prada contratárono pa tocar el e a rapaza que iba tocando o contrabaixo, el coa arpa, e unha rapaza cun contrabaixo que aínda non sei se non sería Rosa Cedrón, porque se parecía un montón, pero agora mesmo a memoria xa me falla tanto, ¿no? O sea, tanto tempo atrás. Pero resulta que veu a Cieza a dar un concierto a Murcia. E eu tiña un compañeiro que era de Cieza, entón, funme quedar a súa casa e fomos ao concerto de Amancio Prada. E claro, nalgúnas así moi animadas, eu con todas as ganas do mundo de erguerme ali e a xente toda sentada no auditorio, sabes, vendo o concerto. Pues, ali. Sería Amancio Prada. Eran animadas. No, era Amancio Prada, Amancio Prada, e cal dixeche ti. No, pero digo, polo de animadas, que moi animadas. No, había algunha, había algunha, moi poucas. Sabes, estas que a veces se acelera el, non moito, pero en algún momento acelera e tal, e eu dicía, ai, que ganas me están entrando de erguerme aquí e facer un, sabes, un festival do Río Castro, unha cousa, poñerte ali a bailar. No, o resto da xente. Pois eu vino, non hai moito vino no Jofre, e foi un concerto flipante. Cuidadísimo todo, pero a entrada conseguira nun concurso, precisamente, non me lembro, creo que foron na Radio Galega. Desto de que si, unha chan, bueno, conseguín. Sí. conseguina aí e fomos velo e foi flipante. A verdade é que desto un son maravilloso, sí, todo sí, cuidadísimo, sí. As escenografías, luces, vamos, desto un rollo elegante, perfecto. Sí, sí. A mí gustárame moito, e iso que eu estaba nesa época de Garrafa de Calimocho, Ortigueira, Festival claro. Do Río Castro, Irmandiño, sabes? E roupa bella e a tirarse no campo. Pero sí que me gustara velo ali noutro ambiente, pero velo porque foi a primeira vez que o vin e cantando esas cancións, no, e tal, e molárame moito. Uh-huh. Además, o tipo sí, a mí quedou moi grabado. Quedoume sí, moi grabado. Aparte que me parece un arte da hostia, tanto el como, por exemplo, Rodrigo Romaní tamén, que toca arpa, que uh-huh. mete medo, velos tocar semellante mamotreto, cheo de cordas, sabes, que digo eu xa me atranco coa seis da guitarra, sabes, xa a veces non dou posto os dedos onde é, pa canto máis ese sinfín de cordas e os tipos, sabes, sacándolle un son bonito, distí. Eu cando vin foi con guitarra, coa arpa nunca... Eu coa arpa viro, ali, en Cieza viñera coa arpa. Sí, porque o que tocaba arpa moito era Emilio Cao, non sei se... Pois o mellor era Emilio Cao, mira ti. Ah, igual era Emilio Cao, porque ese sí que era... Bueno, uf, igual tamén a toca... Pois pues aquí xa está. Sí. Panfona tamén, pode ser. Puido ser Emilio Cao. Pode ser, non ser. É unha cousa polo estilo, verdade? Hostia, pois pues agora quedome jodido xa. Porque contei toda esta historia e posiblemente fora Emilio Cao, sí. Si no, mira, pois non vin a Amancio Prada, vaya por Dios. Pero bueno, é unha cousa polo estilo. Vou chorar aí atrás onde está aí onde está a árbore, vou chorar aí. Abrazadiño a ese oso de aí, a ese osiño. Sí, eu non me atreví a contradecirche, pero... No, hombre, carallo, isto... Aquí damos moito atrás, eh? É dicir, aquí, na Lobeira Today, cando metemos a zoca, somos moito de admitir que metemos a zoca e dar atrás. E dicir, no, pues no, mira, pues pode ser, toca, ahora que o dís... Pero ahora que o dís, pode ser Emilio Cao. É de mirar, e xa cho direi por privado. Digo, fixeche, aclárame isto, porque eu, ao mellor, fíxeme unha, pasoume como o de Emilio Cao e fíxeme aquí un lío. Foi certo que fixeche tutoriais de pintura durante a pandemia, non si? En donde sí. Foi? En Facebook? Sí, foi no Facebook.
Hai tempo, primeiro fixera unha por estas datas, pero xa hai uns anos, do palpador, de facer o palpador paso a paso. Sí, que hai mesmo un rollo tipo o de tes con Juanlo ahora para colorear e todo o tema, non? Sí. Sí, o que pasa é que o que facía era, bueno, convocaba a xente a unha hora, o sábado pola mañá, tal. Collemos un folio, dividímoslo en 4 partes. Como vai? Non sei que. Iban facendo, mandaban fotos, a verdade é que foi así moi participativo. E iban copiando, vale, segundo paso, tal. Sacaba yo unha foto, publicaba. Foi moi dinámico. Co do apalpador foi guai. E despois, cando foi o confinamento, dixen algún día, va, pois vou convocar a ver se alguén lle interesa isto e facemos así un paso a paso outra vez. Empezou a participar xente, foi flipante, pero por que non eses vídeos remataron a algún lado, están no Facebook, como é? Non son vídeos, eso foi unha cousa que argallei así de decir, imagínate, pois mañá ás 6 da tarde vamos facer un paso a paso. Todo o día estaba na casa, cos nenos e as nenas e tal. Entón, andades aí, non sei que, empezaba a escribir. Sí, aquí estamos, tal, vale, preparando un folio, unha goma, un lápiz. Xa está, tal, moita xente mandaba foto. Vale, primeiro que facemos é isto. Dividía o folio en 4 partes, xa está, xa o fixen, mandaban fotos, xa estaba facendo o seguinte paso. Estabas facendo un Twitch analóxico, tío. Sí, así. Estabas facendo isto en analóxico. Pero participou moitísima xente, pero moita, moita. Xente de Argentina, italianos, que sei canta xente había aí, un mogollón. E iba, claro, iba sacando a foto, publicándoa, xa todo, claro, en directo, mas conversando coa xente, máis ou menos. Duraba, as veces que o fixen, durou exactamente 1 hora. De cadrada, pero foi así. E despois mandábamos resultados, e a verdade é que, claro, había cousas moi interesantes. Eran casi Juanlus, o sea, casi Leandros, que diga. Sí, non, era. Además, cada un lle daba o seu toque, que aí tamén estaba a gracia, non? De que lle foran dando aí unha volta. Pois que guai. É que me preguntaba, porque tes unha canle de YouTube, o que pasa que está paradísima, dende hai tempo, non? Sí, eso... Dende eso... hai uns anos... Canto hai que saleu a canción aquela que fixestes do apalpador? Co vídeo e sí. Todo. Igual hai 3 anos ou por aí. Claro, dende aí, bueno, non hai nada máis, non? Ou sí? Non. Iso, non sei se está no meu ou no de Roberto Grandal, non sei. Bueno, igual no, do apalpador penso que está no teu tamén, sí. Sí. Está no de Roberto, sei, e no teu, sí. A canle, a verdade, que fixen un día, pero non lle atendín moito. Non quedou aí. Ainda que agora vexo que o YouTube ten moita vida outra vez. Hai moito YouTuber e todo iso, pero non teño tanto... Aí andábamos. Claro, non teño... Non sei que decir, sabes? Non se me ocurre. Coñeces a Iria Riba do Mar, de Deica Creacións? Sónache. Sí. Sabes que Iria ten unha canle aquí en Twitch. Ah, non sabía. Iria Arriba do Mar, penso que é, sí. E fai debuxos colaborativos. Ah. Entón ela coneta unha cámara á ilustración que está facendo e outra cámara na que se ve ela, non? Entón ela transmite iso. E a xente no chat vaille comentando, como nos comentaron aquí a nós, que temos comentarios, por certo, sen ver, que os tiña aquí, por exemplo, pois vai comentando así, pero van saindo automáticos, non é outra aplicación coa que transmite, non? Pero ao final vanlle salindo os comentarios, entón ela vai dicindo, e aquí que lle poñemos? Entón din, pois pon un loro, sí. Pum, pois colle, vai pintando un loro. E despois, sí. E fixo varios dibuxos colaborativos moi chulos, e é unha salida guapa para... Sí. Para... Pois mira, eu iso pensei no algunha vez tamén, non facer algo parecido así, sí. Non sabía disto, pero sí que pensei algunha vez de ir, bueno, engadindo. Cando eran os paso a paso, pois a mellor deixaba cousas, imagínate, pois era unha persoa que estaba deitada e había un vinilo por ali, o vinilo quedaba sin poñerlle nada e cada quen lle poñía, aproveitaba para poñerlle o que lle parecía, ou se fose un libro, pois lle poñía o seu libro, un libro que lle gustase, bueno,
Tiña así como, daba marxe para que argallara. Dabas marxes aí para que a peña non pensara sí, tanto, non? Sí, de feito, houve varios, houve un destes que estaba unha rapaza, creo que era deitada nun sofá, escoitando música, e había un vinilo, e non sei cantos houve de que saíron do mesmo, que puxeron o mesmo disco, que tampouco era a última novedade, que era de Dark Side of the Moon, de Pink Floyd. Hostia, pero mellor era que lle se bocaba tamén, non? Sí, non sei, pero houve, non sei cantos houve que lle puxeron esa portada, xa, hostia, vai a casualidade. Home, é un discazo, pero... E non plantexache gravar esas cousas e subilas a YouTube? Eu pensando sempre no YouTube, non ves? Metendo aí... Sabes que pasa? Que para gravalo sería un pouco máis complicado xa, porque teria que estar, ter unha cámara aí, non sei moi ben técnicamente como se podía facer. Con un axudante, pois seguramente que sería máis fácil. Un día igual podemos argallar algo, sí. Podemos argallar algo, podemos argallar algo. Na Lobeira hai sitio para máis programas. O que non hai é vida xa para máis programas. Bueno, cando xa pero tempo, podemos meter sí. Cousas aí. Sí. Un día. Dicíanos aquí a Eva, a ver se retomo a bici e un día vamos dar unha volta na bici e falamos longo nunha chisma na bici. Dicíanos aquí a Eva que ela fixo un deses debuxos que fixeche colaborativos, pero debuxoulle a cara como as fai ela sempre e que lle quedaba moi ben a súa. Pois é, iso é o ideal, facer que cada quen o faga a súa. Esta Eva ten un programa na Lobeira Today. Bueno, ten dous programas na Lobeira Today. Ela autodenominouse a Galloso da Lobeira Today, porque están dous programas xa está aí. Entón, está no patiño en Twitch. Aproveito para instar a todos os que estades vendo isto agora para que mandedes a vosa felicitación de Nadal ou a vosa panxoliña preferida ou unha panxoliña que cantabades cando eras neno, cando erades nenos coa vosa avoa ou calquera dese tipo de cousas que as mandedes ás nosas redes privadas para que as poidamos poñer no directo que virá o martes que ven. Un directo sobre panxoliñas que vamos facer. O derradeiro patiño en Twitch do ano e o derradeiro vídeo da Lobeira Today. No, o derradeiro vídeo da Lobeira Today no, pero o derradeiro patiño en Twitch do ano vai ser. É sobre panxoliñas, ademais, o día 21. Dádeas, canto antes, porque teño as que pasar para meterlas no directo. Tampouco me fagades traballar o último día aí antes. Eso, ten ese programa e máis falan de sexo, que falaron onte, na mazá de Eva. Que teñen aí un programa de o punto de vista de dúas mulleres de máis de 40 separadas falando de sexo. Nese non aparezo eu, ese é delas. Eu fago a parte técnica por detrás. Entón, nesa eido de cousas, de parte técnica por detrás, facemos o que queiras, Leandro. Esas pues, molanme pues, máis. Sí, iso é cuestión de que se facer un día unha prova, pois... Pues... Pode funcionar. Miraremos a ver. Leandro Lamas, moitísimas grazas polo teu tempo. Penso que non se me queda nada aquí. Non se me queda nada por aquí. Entón, moitísimas grazas polo teu tempo, por ter asistido á chamada da Lobeira, que fixinche un asalto aí, un asalto frontal na presentación do libro de Baia. Nada, foi un prazer, eh? A verdade que dá gusto, pasou o tempo rápido. Agardo o pasaras ben, de verdade, eche prestara ben o viño tamén, eu tomarei cando chega a Lobeira, seguramente. E agora non te me vayas, porque vou a dar a despedida, isto é todo mentira. Vou dicir, e a vos, rapaces, grazas polo vosso tempo, grazas por estar aí, vémonos noutra, como digo sempre, e apertas. E agora a máxia do Twitch, porque isto sigue, isto está, seguimos en directo. Agora imos facer o que lle chaman en Twitch unha raid, que é toda a xente que temos aquí, que son 10 persoas,
Bueno, algún bot haberá tamén, sabes? Hai robots controlando que non digas cousas malas. Entón, imos facer o que lle chaman un array, que é un asalto, vale? E están conectados agora mesmo o Ciencia e Tal e o Recuncho Gamer. E como Ciencia e Tal xa ten moita xente, imoslle facer un asalto ao Iago do Recuncho Gamer que fala de videoxogos en galego. Entón, imoslle facer unha raíz ao Iago que está aí xogando con xente en liña, o Sonic Mania Plus. E cando fagamos a raíz, xa te aviso, xa cortamos e facemos a posconversa, que algo haberá que falar nós tamén. Moi ben. Entón, iniciamos a raíz, unidvos aí a raíz, mandadelle un ouveo ben forte de parte de Fran da Lobeira e do Leandro Lamas a Iago do Recuncho Gamer. Xa estivo aquí nas conversas tamén. Ajá. Pa min isto todo é novo. A verdade é que nunca non sabía nin disto do Witch, nin de feito pensei que era por Instagram, vamos. No. Bueno, pois pues isto cortámolo xa. Adeus a todas, todos e todes. Pasadeo ben. Veña, saúde.